O Concello de Ribeira anunciaba a pasada semana a suspensión das clases na Escola Municipal de Música ao ter que finalizar o contrato da profesora ante a falla de presuposto, dado que os orzamentos municipais do presente exercicio non foran aprobados. O BNG considera injustificable que o Goberno adote esta medida e atribúa a falla de orzamentos este despedimento que cualifica de irregular. O señor Ruiz acaba de anunciar a pasada semana que prescindía do profesorado encargado da Escola Municipal de Música argumentándose nas mentiras de que por culpa da oposición de non querer aceptar as súas chantaxes de aprobar o orzamento de 2022, pois que o Conservatorio Municipal de Música ia quedarse o seu profesorado encargado da Escola Municipal de Música, que lembremos é a aula que lle dá música a rapazada entre 3 e 7 anos, é dicir, aos máis cativos e cativas de Ribeira. Os nacionalistas insisten en que a lei garante a prestación dos servizos públicos e as retribucións ao persoal municipal. Explican, ademais, que malia que os orzamentos se tivesen aprobado, non estarían aínda en vigor, polo que consideran que o Goberno actúa co único afán de prexudicar a imaxe da oposición. Quero, ademais, lembrar que ese orzamento, aínda que se tivese aprobado, non estaría hoxe en día en vigor, porque ten que estar en exposición pública un prazo non inferior a 15 días. Polo tanto, vemos que o Goberno local escúdase nas mentiras para tratar de danar a imaxe dos grupos da Corporación Municipal que non aceptamos as súas chantaxes. E se aceptamos a falacia de que non hai cartos suficientes para contratar a este profesorado, entón tampouco pode habelo para pagarlle os 55.000 euros de soldo anual que cobra o alcalde, os 70.000 euros que cobran os dous tenentes alcalde ou os máis de 26.000 euros que cobra unha concelleira de outra do Partido Popular. Piden dende o BNG ao Goberno que recapacite e non ataque os traballadores municipais ou actuarán en consecuencia.